A Conselleira do Mar garante o apoio da Xunta ao sector viticultor na busca de alternativas para obter mexilla. Villaverde visitou na ría de Muros e Noia o proxecto experimental do Mega para poder ter cría de mexillón. Atopar alternativas á recolección de mexilla nas pedras é unha meta perseguida pola Xunta e por asociacións bateiras. Neste camiño avanza o Mega co seu proxecto experimental de long lines, cordas para captar cría de mexillón no mar que está a impulsar na ría de Muros e Noia. Esta mañá, a Conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou a batea na que se está a realizar esta iniciativa e garantiu o seu apoio ao sector viticultor na procura de alternativas para garantir o suministro estable de semente. Agradezo enormemente ao presidente pola invitación, por vir a coñecelo, poder comprobar como funciona a instalación, tamén como a operativa, non, para tanto soltar as cordas e poñer o online a funcionar, como agora o proceso de recolección, e tamén valorar con eles o resultado deste experimento, desta experiencia. O sector viticultor galego é un dos símbolos da nosa Galicia calidade, e, polo tanto, valoramos enormemente o esforzo que está facendo por tener sistemas alternativos de provisión de semente para as bateas. Recordou que Galicia segue a consolidarse como unha das principais potencias acuícolas de Europa e salientou o esforzo dos profesionais para manter a competitividade e garantir futuras producións. Temos que explorar novas vías para non depender das pedras, novas vías de recolección de semente e desde o Goberno apoiaremos, desde a Consellería do Mar apoiaremos estas iniciativas, buscaremos xunto co sector sempre novas alternativas para garantir o abastecemento de todas as bateas e que teñan unhas campañas productivas o mellores posibles. A Conselleira do Mar estivo tamén esta mañá no Porto de Muros para visitar as obras que se están a desenvolver no peirao exterior da dársena local. A Consellería, a través de Portos de Galicia, inviste 460.000 euros na reconstrución dun tramo para reforzar a súa estabilidade e reforzar a seguridade das persoas e da maquinaria que circula sobre ela.